Ahora sí, ¿eh? Parece que sí, parece Escoítase. que sí. Parece que sí. Ok, pues, joder. Ahora sí, ¿no? Ahora sí. Pois, sí, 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 Ahora sí, sí. ahora, Pois veña, correcto. aí vai a música de inicio. Alright, Veña, vamos. aí está. Vos pensade que son as 11 da noite e xa está. Pois veña, é como se non pasara nada. Empezamos o programa, I'll stand up on the cloud and shout out loud, you're the one for me. Aí vamos, aí vamos. You look by my side, the world will be mine, you're the one for me. You're the one. Arriba. Bueno. Aquí Xa estamos. estamos aquí. Estamos tras aí un pequeniño incidente na conexión na que non se nos oía e a verdade é que eu creo que puido ter sido o mellor programa da historia dos... Pois sí, o mellor inicio, Non escoitándose, a verdade é que nunca o saberemos, non? Pero Salieron auténticas joyitas aí. Puido ser un programa épico, pero bueno, aí... Facíamos unha reflexión ben importante. Sí, non me acordo cal é, pero sí. Pero da igual, porque unha recordar eu, porque fixen eu, entón bona de recordar. Porque somos os últimos de Filipinas, porque a 23 de xullo ni Dios fai directos. Nadie fai directos, en cambio, aquí estamos nós. Aquí estamos nós, resistindo. Somos a resistencia, joder. Efectivamente. Nós e nadie máis, tío. No, ni Dios. Ahora que pasa? Ahora todo o mundo na playita pa aquí pa lá, tomando un daiquiri non sei en que, e os directos contagiándose por aí. Ahora debemos estar nós e máis os do Fuenlabrada cas súas familias. Que tal, cariño? Como te tratan aí? Fatal, é unha mierda isto todo. Pero non creo que haxa moita máis xente facendo así esta cousa así en directo. Ves? Ao final, mira que meteu pasta, Cabreiroa. Cabreiroa. Joder, cajo na cona. Pois sí. Que público tan fiel temos aí. Un saludo para Carlos Alberto Sánchez, para Gustavo Sachoni, para Carlos Iván Romero, para Fran de Lobeira. Gracias, os nosos de sempre. Carlos Alberto mandou... Aspi Luisón. Carlos mandoume unha mensaxe antes pola tarde dicíndome que a semana pasada non puiden, pero hoxe e dixo, sí, estamos aquí, como sempre, gracias por estar vos aí, porque nós sin vos non somos nada. Así, aínda así xa vai por Dios, pero sin vos non somos ninguén. O único que boto en falta é se cadra, a ver, igual é unha suposición miña, pero se cadra certa presencia do sector femenino. É un campo de nabos. Estamos aquí. Sí, a verdade que sí. Pero bueno, porque o noso contido é prácticamente 100% masculino. Somos a Canle Blade de Facebook. Somos Blade. O sea, aquí falamos de cousas de homes e como forjar un cuchillo, esas cosas, tío. Bueno, joder, hostia, ten que haber para todos, non? Ten que haber para todos. Non lle cerramos as portas a ninguén, No. Para os próximos programas... De feito, non é por meter cizaña, non? O sea, poñendo símiles masculinos, meter cizaña pode ser dixo na Llovidad. Pero eu penso que foi un pouco o detonante de que Osvaldo leve faltando varios programas, non? O tema de que non introducamos temas, non enganchamos co público femenino, el aí como que se ve un pouco abaixo. Claro. Bueno, era o momento de decirlo tamén. El si vai estar a semana que ven, ao mellor igual en directo podemos verbalizalo, debatilo un pouco, pero Fede, para un momento. Estás dicindo que nos imos ver en directo logo? Ímonos ver en directo a semana que ven. Atención. Primicia. Espera, que vou poñer música de primicia. Pon música de primicia, por favor. Isto vai dedicado para os 10. Hostia, temos 10 personas ahora aquí, Aí está, música de... Vai dedicado para os 10 que estades aí. Aí está, música de primicia. O vindeiro xoves vaise rematar a primeira tempada dos últimos de Filipinas. Joder.
Bueno, somos a resistencia, pero ata un punto. Sí, claro. En agosto esa resistencia sacan. É que a resistencia con tanta calor... Claro. Xa como diría Estrella Galicia, resistencia sí, pero chega o momento de botarse a las barras, entendes? Exactamente. Nos era moita oriña de ir xa necesitando, bueno, pues parar un pouco como todos vós e tal, e vámoslo facer, joder, pois os xoves que ven, é que mellor maneira de facelo que é en directo desde Noia, desde o Liceo, ás 10 da noite. Por favor, os 10 que estades aí, que nos seguides sempre, Carlos, Aspi, Gustavo, bueno, todos vós, por favor, se podedes, o sea, sei que ides estar virtualmente fijo, pero se podedes vinda hasta Noia. Me cago tal, que sería hasta bonito, estaría de salir con nós un pouco e tal, participando así in situ, sería precioso. A mí pareceme unha idea... Podemos facer un concurso ali, entre por 10, o sea, non hai problema. Pero eso, de especificar que é en directo, que nós estamos sempre en directo, pero... E ollo, porque é unha hora antes. Nós vamos ir a Noia, vamos a unidade móvil dos últimos de Filipinas, vamos a plantar a unidade móvil ali no Liceo, un despliegue fuera de serie. Cortan Noia para eso. Cortan Noia, cortaron unha vez, que foi para meter a Panorama e París de Noia xuntos, e para nós. Nós é a segunda, cortan Noia a la arriba, vindo da serra, e máis, o sea que os xoves que ven, xoves día 30, 10 da noite, os últimos de Filipinas, en vivo e en directo, vale? No Liceo. O sea que preparadevos, vinde que en poidades, vai ser moi chulo, así unha noite, esperemos que non chova, e se chove, pois xa vai ser criminal. Pero ollo, que é as 10, que a xente non me Sí. Vai ser as 10, porque prometemos liarnos, e daquela, pois, canto antes empecemos, pois, mellor. Moito mellor. Non significa que antes acabemos, senón que cando antes empecemos, mellor. Mellor, E ali en directo promete, en directo é sempre, pero en vivo promete que igual nos alargamos un pouco máis, como dixo. E eu espero que... Dixo tamén o noso ben querido. Noso ben querido. Noso bo e generoso Nacho Vidal. Nacho Vidal, claro. Esperemos que haxa tamén representación do sector femenino. Bueno, a isto quería eu, pasa que tiña outra sorpresa, eu. Sí? Sí. Vaya. Tiña unha sorpresa, como... A ver, contos. Como vamos a ir a Noia, eu vou ir. Pero pasa que Uxía xa foi a Noia para ver os tristes. Hostia. Vale. Foi cando fixen unha exposición de fotos en Noia, tamén veo ela. E a ver, xa foi a Noia. Dixo, Moncho es de puta madre, pero ya para ir tantas veces a Noia, coño, sempre vamos ali ao Chelino, que está de puta madre, pero dixo, a ver, e dixo, eu vou, pero eu vou se me deixades facer unha sección. Hombre, por favor. E entonces eu dixenlle, home, comprenderás que eu non son o que levo os pantalóns neste programa. Eu voulle comentar, se eles ven que hai tirón, porque estes son os que saben desto, se hai tirón, eu considero que deberías de facer unha sección, porque así hasta justificamos e ainda che pagan a cena a ti tamén por facer a sección. Bueno, pois eu tampouco levo os pantalóns, hoxe literalmente, non o vou ensinar, pero penso que, aparte, déixame adiviñar, pero creo que isto te lo acabas de quitar de la manga así ahora rápido. No. Está Uxía, que na vez nos está dicindo, pero este cabrón que di... Que va, conto vos como foi isto. Como foi isto? Eu tive en clase hoxe, e entonces salín da clase e levaba unha semana facendo a cousa esta loco, e ao acabar a clase dixen, foi dicirnos, estamos conectados, hai unha conexión extraordinaria, o sea, foi en plan, Uxía, estás pensando o mesmo que estou pensando eu? Bueno, non foi así, ela dixome, vamos a cenar, e eu dixen, hostia, estaba pensando eu mesmo, e fomos cenar, fomos cedo, pim pam, picamos un tal, non sei que, e
comemos que? Comemos fondue de flor, fondue, fomos ao Galipizza, que patrocina esta sección, e comín palitas de pollo, rancheras, tal, así que unha hamburguesa, de que era a hamburguesa túa? Con fruto, unha cousa extraordinaria, era frutos rojos, tiveron os huevos de meterlle nunha hamburguesa mermelada de frutos rojos. Pois quedalle de puta madre, puta madre. Sí. E entonces foi a acabar e entonces vexo o mensaje de Pedro. Vexo aí no WhatsApp que temos. Tal, pregunta galaica e dixen, me cago en la puta, que temos o programa, e marchei correndo, sin pagar. Sin pagar no Galipizza, xa vexo desde aquí, que se hai alguén vendo o programa no Galipizza, que pago. Vindo de camiño, dime Uxía, se vades a Noia, eu teño que facer unha sección. E eu dixen, vou no comentar cos chavales. E aquí, vale, eu estou retomei perfectamente onde deixar a conversa. Xa estamos de volta aquí no Facebook, como se non pasara nada. E decimos que, non sei se se escoitou antes, que grazas á intervención de Uxía, a esta noticia, xa temos público femenino, están aí tres compañeiros. Pois, para a semana que ven, Uxía García Jiménez vai traer unha sección que non sabemos de que, pero vai traer unha sección. Eu creo que Uxía debería saludar, hoxe como mínimo de Uxía, tes que vir saludar e aquí facer un anticipo. É facer un anticipo das semanas que ven, claro, deixar un gancho. Eu vou ahora aquí, eu tal, así. Bueno, deixo vos con ela, Esta é a tua cámara. Vale. Vai ser un pouco máis. No, Hola, eu moi bien. Eu non vos dixo a sección, xa o veredes próximo día. Vale, é sorpresa, moi ben. O sea, somos un programa que o preparamos todo, que vai todo escaletado, ensaiado, que ves que 2 horas, 3 antes do programa xa estamos aí preparándonos. E queres ti agora vir a improvisar, que nós non somos xente de improvisar ni nada, e queres vir ti agora. Vale, correcto. Lánzate sin rede en Noia, é o día, é perfecto, correcto. A ti, di Marcos, si o vou invitar, xa veremos. No, pero ven todo porque fun a Noia, este ano fun a Noia engañada varias veces. Primeiro ca exposición. Vamos montar unha exposición maravillosa e tal. Choveu, fixen tempo de merda, hasta me atopei mal. Unha mierda, non me contou pa nada ese viaxe. Despois, vente porque vamos ir aos tristes, non sei que, non sei canto, de puta madre. Despois, media hora, non te preocupes, despois marchamos. Hora e media, non había Dios que vos sacara dali, facía un frío que nin Dios, menos mal que Moncho me trouxo. Bueno, Moncho non. Espera, que non se escoita, din por aí que non se escoita. Din por aí que non se escoita. Misma que día, Tampoco se oye. Pero, que vos pasa de todo, oxe? Que pasa de todo, ¿No se oye de verdad? Hostia. Joder, aí estamos. Dale. Pois, xusto estaba mirando en donde me quedara. Estaba aquí mirando no Facebook. Sí que se escoita, Sí. Chegamos ali a 9:30, non había Dios que vos sacara dali, facía un frío que nin Dios. Vale, pues nada. Dios, como sono? Vale, pues esta vai ser a visita a Noia definitiva. Vai ser. Claro, entonces dixen, joder. Todo vai salir ben. Claro, está moi ben, pero xa fun a Noia varias veces este ano, engañada, e non, se vou que sexa para cerciorarme de que vou facer algo productivo. Correcto. É máis, ao mellor igual da media hora para diante xa, eu como levo varias cervezas, xa é mellor que tes ti por ali para levar un pouco o control da situación. A Noia definitiva. Genial, claro, entonces dixen, joder. Todo vai salir ben. Claro, está moi ben, pero xa fun a Noia varias veces este ano, engañada, e non, se vou que sexa para cerciorarme de que vou facer algo productivo. Correcto. Vale. Pois eso, e dime Marcos que se podo dar un adianto e non. Vale,
correcto. Eu digo sempre tamén, eu cando me veño pedir pasta, un adianto, nada. Eso nada. Pagoche todo ao acabar. No, pero tamén ao principio axudaba a Marcos a cando facía a sección esa de historia, guai, axudáballe, pero ahora como se dedica a falar de meu pai e das cousas que fai meu pai, de Carballo e de non sei que, xa non lle axudo. Entonces, eu sorpresa. Ahora xa temos que falar co Concello de Carballo que nos patrocine. Sí, porque ao final Joder. eu ao principio pensei que facía para meterse comigo, pero non, que lle dá un xogo, vamos, claro, toda a vida todo o mundo meténdose con Carballo, entonces ahora se tiene que redimir. Aparte, Evencio es de los nuestros, ¿no? Joder. Qué carallo, vamos a ¿cómo no? A falar con, claro, Evencio, páganos, por favor. Por favor. É máis, facémoslo noia, o desto facémoslo noia, pero a inauguración da seguinte tempada, que non sei cando Carballo. Vai ser en Carballo. Perfecto. Mira, no Carballo Interplay, podía ser. Perfecto. Joder, guai. Bueno, pues Uxi, que guai que veñas pa semana. Claro, ti querías cenar fora. Bueno, pues mira, xa vas ir cenar. Joder, e tan fora. Non vas ter prisa, non teñas prisa. No. É máis, pode ser unha especie de programa con comida ali diante. Ese rollo de o que facía Luis Rial en como era, no Correo TV, que levaban pan e levaban comida e bebida. Hai que ir por ese lado, Como cando veñen os de Hoy Empieza Todo, de Radio 3, que me gusta moito a min ese programa. Dime, nos encanta venir a Galicia, a outros lados van unha vez ao ano, aquí veñen 3 ou 4. Claro, carai. Porque cada vez que veñen, licor café, bizcocho. Bueno, pues guai, hai que falar con Moncho, que nos gestiona aí un catering e tal, e xo facemos así en vivo e en directo. Veña, perfecto. Pues veña, Uxi. Aquí vos deixo. Vicos. Chao. Cuidarse. Hasta a semana. Pues nada, gracias chicos, de verdad, porque esto, a verdade que está desaprol da conciliación familiar. Totalmente, claro que sí, totalmente. É un programa prol, o sea... Totalmente. Tens que ir empezando a pulsar un pouco ese tema da conciliación, da dependencia, de bueno, eso, claro, todos... Vale, perfecto. Parece unha idea extraordinaria. Bueno, pois que empezaremos co programa, non? Sí, vamos que teño a pregunta galaica xa preparadísima. Estaba deseando Se che vi a cara, sí. É que, a ver, porque hoxe o día hasta as 12 da noite e o 23 de xullo, e sabedes que hoxe celébrase unha efeméride que era en abril, pero cambiou para xullo, que é o Día do Libro. Sempre se fai o 23 de abril, pero este ano, pois, polo tema da pandemia, por motivos que se desconocen. Bueno, eso. Entón, vos que tal? Ledes moito? Sí, bueno, moito máis do que quixera, pero sí. Lees máis do que quixeras, que curioso. Hostia, a mí pasa ao revés. Leo menos do que quixera, pero... Claro. Entón, que libro galego recomendaríades? Se hai algún que se poida recomendar. Sí, home, joder. Tedes algún libro así galego? Eu vou recomendar un que conocemos, conociu máis xente e tal, pero bueno, foi dun grato recordo o día en que o vimos e tal, de feito casi o secuestramos porque nos gustou moito un libro que vimos o Mas Marcos na rodaxe de dos mariachi, ali nun chalé nun chalé que facía da casa do meu personaxe, máis do de Marita. Señor, é un libro puta madre ese. Un libro cojonudo que, a verdad, digo cheu que, o sea, lelo, eu que sei, ahora, pues eso, nós andamos na volta dos 40 e pico anos, digo che que tes 80 e síguelo lendo, cada día encontras algo diferente, non? Sí, e conexións, a verdade que... Conexións, biografías de xente que conoces contadas dunha forma, xente que ao mellor che sona, bueno, galegos ilustres, todo, era o libro, o título non me acordo, pero era... Pois a mellor era Enciclopedia de los galegos. Era unha sección que salía no Correo Gallego, que era de biografías de galegos ilustres, era como un rollo viña en fascículos, pero nós xo vimos en marcadiño. Carpetiña de anilla xo vimos casi marcado, non era, pero era en anillado,
Bueno, disfrutamos ali, vimos... Joder. Nós evidentemente nada, que somos moi novos, pero bueno, había unha foto de Evaristo Calvo, noviño de todo. De Morris, de Morris, de Banqui, de, bueno, Gerardo Fernández Albor, claro, os clásicos, non? Fraga, Fernández Albor, pero despois así xente máis nova. Bueno, despois era moi guai ver os pais de productores que hoxe en día son productores de tal, e vías, o sea, de puta chiripa, que, hostia, vamos, este apelido, e claro, hostia, o pai que fora, non sei, bueno, de puta madre ese libro, tío. É que, bueno, sendo xustos, non, o libro creo que non estaba en galego, porque, bueno, o Correo Gallego tamén... Hombre, coño, tampouco non vai ter todo. Non iba a ter todo, efectivamente, ten razón Pedro, pero... Xa bastante fan con informar, joder. Pero, quero dicir, tiña moita sabia galega, era todo, era un dios, un panteón de galegos ilustres, pero de xente, pero casi todos vivos, non? De xente viva, bueno, había de todo, pero... pareceume moi curioso, non? É hasta emotivo. Bueno, voume quedar con ese por non quedarme con outro, pero... Pois, oye, está moi ben. Pois eu hasta parece que foi Dios que sacara xoxe esta pregunta, porque isto, a xente ten que saber que nós non sabemos cal vai ser a pregunta que nos faz. Eu mandéigola hai media hora. Como moito manda a media hora antes. Claro. Gracias á túa pregunta. Pois, eu estou estudiando un máster, non? Pois, hoxe vou falar do meu libro. Un libro que fixen, fixen eu, así, de fotos. Entonces, pois, eu creo que a día de hoxe, é dicir, é un libro que, aparte a min, escribilo así con fotos, pareceme moito máis sinxelo, porque así non cometo error, nin faltas de ortografía, ni nada deso, e pois é un libro que, aparte, esta nin lle puxen título, ni nada. Esta é a contraportada, esta é a portada, e chámase Triste Memoria, vale? Triste Memoria, e vai de... non sei se o vedes, pero vai do o esperpento que se fixo aquí en Carral, é dicir, sempre aquí a este lado, a dereita, é para vos, non? A esquerda, non sei, para vos. A dereita, sí. E vai, é dicir, sempre é un canalón que non fai a súa función, e os edificios que quedaron incompletos en Carral que tampouco fan a súa función porque foron pensados, non? E así fixen un... Eu veño a falar do meu libro, o sea, é un libro, como vedes, está... Joder, non ten letras, ten unha lectura fácil, podedello regalar aos nenos, vale? Oye, que maravilla, Que guai, tío, non ten letras, pero conta máis que ese, hai que ser. E aí está... Vedes aí, mirade que colores modernos, colores o sea, contemporáneo, que me enterei ahora que estos son colores contemporáneos. Ten un lote de páxinas, Un lote, 32 páxinas, non é moco de pavo, non é moco de pavo, e así, bueno, e valo comercializar. Isto dixo o meu profesor que o tiña que vender, vale, e está cosino eu con cordón dos chourizos, e, bueno, non é dos chorizos, é de Zarajón, é un cordón de Navidad de Zarajón que era vermello e así, e desfíxeno e parece cordón dos chourizos, pero non é. No, pero quedou chula esa, digamos, edición. Esa edición é polo máster ou é claro, é un traballo do máster. É traballo de máster. Vale, guai. Que guai. Sí. Bueno, isto eu, perdonade que fale... Quero falar deste libro, e, bueno, ten un texto, pero non yo metín. Si tal, o que o compres, xa yo poño así unha fotocopia, o texto. Claro. Pero que tes un textiño para cada foto ou... No, en xeral. Para o xeral e tal. No, porque é unha... Bueno, isto quero facer unha aclaración para todos antes de nada. Supoño que xa todos saberedes que barcos é, pero é que é... O sea, estamos diante dun dos fotógrafos máis especiais dos últimos anos en Galicia. Isto non é porque seamos amigos, pai e fillo na afición, casi irmáns. É así, é unha cousa. De feito, iba a dicir agora. O sea, son poemas urbanos, que lle chamaría eu, non? Porque son
Claro, é fácil resumilo a veces no feísmo galego e todas estas cousas, pero que esos son poemas. Son poemas, tío. De que é o que lle digo aquí no grupo, son poemas urbanos de... Es un poeta, tío, é así. É así e a verdade é que eu estou acolloado, co que fixen. É que Marcos ven sendo un home do Renacemento. Dalle todo. A verdade é que isto, mirade que maravilla me chantaron aquí diante da casa, un helipuerto, tío. Despois podedes pensar que isto podo interpretar, que isto os cabros fixeron na cuarentena para que ni me enterara. E aquí diante, isto supón que é unha rotonda, pero pasa todo Dios, entra por o coche por aquí. Eu creo que realmente é un asterisco. É un asterisco. Porque se confundiron nunha palabra e dixeron asterisco, ti cando te confunden unha palabra, polo asterisco para decir, para poñer a correcta. Espera que non era aquella, era esta. Non era así. Madre mía. E nada, e entón, pois isto, quero o meu libro. O meu libro en galego é este o que... Guai, tío. Guai. Pero nada, é de facer 50 copias. Vou facer 50 copias disto. E a xente que vai a Noia e as Hostia, non sei se me dará tempo daqui. Bueno, pero en Noia facemos como isto, a precompra. Bueno, vou intentar levar algunhas pa Noia. Deixar apalabrado. Claro, deixar apalabrado como un crowdfunding. Exactamente. Hai que apoiar. Este é o libro. E parece que foi Dios, que foi así... sacar tío tema e dicir, hostia, pues vou aproveitar, tío, como fan a xente na televisión, eu vou hablar de mi libro. Hombre, claro. Vou hablar de mi libro. Sí, señor. He venido aquí a hablar de mi libro. Sí. Pois foi unha pregunta que, inda que fixen eu, foi medio difícil contestala, pero creo que teño xa solución. Os bolechas. Para min o mellor libro galego son os bolechas. Home, sí, os bolechas está bastante puta madre. E máis, en concreto, un libro dos bolechas que os bolechas van a ordes. Os bolechas van a ordes. No, sí, hai ese libro. Hai ese libro. Hai, non, sí. Sí. Hostia, me parece de puta madre. Cheguei tarde a casa, pero teño na casa. É dicir, en serio que van a feira a feira agrícola esta, que a festa do champiñón e todo. A festa do champiñón, van os bolechas aí, e irían a LP despois a tomar algo. Pues seguramente, tío. Para mí me encanta ese libro. Me encanta ese libro. Van a ver o monumento ao soldado Lois e esas cousas. Joder. Estou aquí co cargador, Moi ben. Pois nada, xa tedes lectura, amigos. Aí a xente do grupo do foro do Facebook ten unha teima, ten churrasco, falan todo o tempo do churrasco. Sí, porque son galegos, tío. Din que no teu libro, por exemplo, Marcos, que non hai ninguna foto do churrasco. No, pero farei un sobre o churrasco. Farei un sobre o churrasco e a repercusión social do churrasco na Galicia, non? Farei un así. É un tema, é dicir, as dimensións que pode ter o churrasco, sociais, culturais, económicas. Sí. No, tema hai, tema hai. E é fotografiable, o sea, fotografiable é todo se pode fotografiar. Incluso a oscuridade máis absoluta é fotografiable. Fijaros, a ausencia de luz é fotografiable. Aquí están ligando no chat. Kiko Martínez saluda a unha tal Lorena Bello e dice, nos vemos en Noia. Hombre, aquí estamos, Lorena, Kiko Martínez. Lorena, estás en el club. Mira, carambas, parece que hai tomate aí. Hai movimento. Bueno, está ben. Si os últimos de Filipinas sirven para unir a personas, si poderíamos ser o Mythic dos programas de internet ¿no? Sí. O que nós unamos que non nos desuna. Nos máis ben Mythic xa que Tinder, non? Sí, Mythic é para solteros exigentes. Nos Tinder únicamente, vamos, del huevo de chocolate. Los huevos Tinder. Bueno, pues sí. Dalle. Iba a preguntar que eso, no, iba a preguntar, Osvaldo virá para a semana que ven, ¿no? Osvaldo ben, efectivamente, ese é outro dos reclamos. Sí, pero a semana pasada tamén dixo que esta estaba, Sí, pero bueno,
Al final... Sí, a semana pasada eran as almas de cántaro que, digamos, non nos deixaron salir dali do por juratorio. Hostia, ahora que digo isto acabo de acordarme dunha boa grabación que non puxe aquí, pero despois buscarei na poreina, porque ahora teño outra, pero Osvaldo sí, a semana que ven está, hoxe, bueno, pues debe de estar preparando outras cousas e tal. Nada, eu quería así nesa teima miña por profundizar un pouco digamos, no máis oscuro do ser humano, non? A min gustame entrar aí nas entrañas do ser humano, porque somos como somos, non? Vas falar de algo oscuro, verdad? Algo oscuro. Ou poñer música oscura, Por que nos pasan as cousas que nos pasan, non? Por que reaccionamos das formas que reaccionamos? Dentro de nós está eso, está o ceo, o inferno, está o bo e o malo, non? Nós como actores sabemos que, claro, non hai hai moitas maneiras de encarar así un personaxe, non? Está aí todo dentro, na esencia do ser humano, non? Entón, eu quería pois, falar un pouco de todo, xa que a semana pasada fixemos un pequeno repaso digamos, polos patinazos de Juan Carlos, o rei emérito, pois quería esta semana tamén ver as reaccións de moita xente cando se ve en situacións pois límite concretas, xente tamén, vou un pouco a xente conocida, aos famosos, porque, bueno, acaban sendo iconos da nosa, iconas, non, da nosa sociedade, e son referentes, pa ben e pa mal, pero sono, entón, pois, ao final, pois, como que todos nos fixamos un pouco máis se son famosetes, non? Así que, Ángel, por favor, se pode soltar o vídeo que che pasei e tal, bueno, entonces é unha serie de reaccións, como reacciona o ser humano cando está... Son pequenas... E vai... Ai, vai... Mira como ya arde ali atrás, mira como ya arde. ¡Epa! Cuidadito con Chino y Nacho, cuidado ahora. Cuidadito que viene el primero. Viene. Ahí vas, Jenny, J-Lo. Ahí vas. ¡Epa! No pasó nada, eso fue parte de la reaccionó rápido. Yo no sé hasta cae. ¡Epa! ¿Cómo vas? Oh. Home, porque van cos pantalóns por onde... Claro, é que... Pola rodilla, joder, Lastimouse. Pero meteo dentro da coreografía, eso está moi ben, Ai. Aí vai. Are you ready? Voy a decir, are you ready? No pasó nada. No pasa nada. Ay, mamá. Joder. Pois nada, este é o tema. Sí, señor. Bueno, eso que ao final non sabe onde a ten. Así a vida. Son pequenas trampillas que che van poñendo, a veces sales, a veces non. Pero bueno, ahora que falei antes de por juratorio, vou buscar para despois, para acabar así o programa, unha grabación moi realmente bonita daquel ex-alcalde de Negreira,
en blanco. O das zapatillas, que asfaltaran, non? O asfaltaran e tal, sí, don Manuel. Pero bueno, despois busco a ver se a... Pero bueno, a vos pasou alguma vez de caer, por exemplo, no escenario? Pois eu non me dou conta, a verdade, home, supoño que sí. Eu ahora diría, viches algunha vez a Federico caer algunha vez nun escenario? Direiche, todas. O sea, Federico é o puto amo en vañe dar un mestre Mateo, tropezo nas escaleiras. Vou entregar uns María Casares, tropezo nas escaleiras. Vou entregar un mestre Mateo, tropezo co mestre Mateo, caio no escenario con el na man. Hostia, pois, sí, é un momento... Aí pasou fai pouco, cando con Lucía Veiga temos unha función de eu queríame casar en Boiro. E eu era unha función que salía do hospital cando estuvera hospitalizado e era a semana seguinte. E eu ainda estaba super endeble, estaba super endeble e con 30 kilos menos, que xa recuperei. E hai un momento que bailamos e Lucía me engancha e me dá unhas reviravoltas. E salín volando directamente e caer no medio do escenario. Hostia, chaval, sí, foi antológico. No, pregunta aquí Carlos Iván Romero, entón Fede vai caer en Noia? Vamos, non se descarta e é moi probable que teñan as portas abertas, por favor, no auditorio. Bueno, pois nada, o prometido é débeda, eu penso que, non sei, estou deseando escoitar a Marcos un pouco que nos fale de Tebas. Sí, bueno, quería vos falar un momento antes de Tebas, quería vos falar un pouco do meu sogro. Non sei se pode abrir a sección. Sí, por favor. Moitísimo mellor. Joder, pois o outro día estábamos ali na súa casa e el ten guardias, non? El é veterinario rural, con vacas, osos panda, esas cousas, sabes? E entonces, pois estábamos ali e chamaron ás 11 da noite, tes que vir, non escoitei a conversación, é unha urgencia. E a urgencia, eu dixen, hostia, podo ir contigo e así vexo en que andas metido, non? E foi tivo que ir, porque tivo que ir ao levantamiento dun cadáver, dun jabalí. Hostia, que guai. Tivo que ir ao levantamiento dun cadáver, pois para dar fe que, porque os jabalís como están protegidos, pois el tivo que ir dar fe de que jabalí, que tiña hasta nombre, chamábase Rodolfo, e que tivo que ir ali a dar fe de que o jabalí morrera, bueno, un jaleo, tivo que chamar os pais da criatura, tivo que chamar ali, pois dicirlle, oye, morreu o jabalí e un disgusto os pais, bueno, unha cousa, e destas cousas que se desconocen dos veterinarios rurais, non? Que van levantar, e o do seguro encabronado, que o tipo tiña un Citroën unha X, que digo, me cago en Dios, unha X, inda que rebentes contra... Pois, encabronado e co seguro un jaleo e, bueno, tiña... O sea, o jabalí, pois, como son da Xunta, pois cubre eso, pero bueno, tiven esta anécdota do levantamiento de cadáver por parte do... O sea, a verdade que... De jabalí, cuidado. De jabalí, a verdade que unha cousa... E moi ben, por eso foi ali en Ardaña, ali... Ardaña, sí. Sí, e moi ben. Bueno, pues cosas que non sabía o que facían os veterinarios. Pois olha, eu tuve incidentes con jabalís 2 veces. E non foi o veterinario nunca foi o veterinario. A levantar o cadáver? Non, de feito, nunha das veces veu a Guardia Civil e dixo a ver se te leva ben pronto a grúa e marchas para que vimos levar nós para cenar. Pois fíjate aí, eso aí na ilegalidade total, porque sí. O cadáver... O cadáver hai que levantalo e puxeronlle unha mantiña destas. Unha mantiña por riba. Destas de rollo metal. Das de que el, claro, dicía, joder. Sí. E non tiñan, colleu, el xusta parte pillou neso, tiña, como viven ali entre cruces ali ao sol, pois colleu o chisme este que pon no... O parasol do coche. O parasol do coche. Que é do mismo rollo.
ti Marcos, ti non digas nada, vamos poñer isto, e puxo yo así encima do jabalí, e a verdad que TSI Ardaña. TSI Ardaña, e o tipo dixo, aparte, claro, el sabe de jabalís, e dixo, aquí o jabalí entrou pola esquerda. E bueno, Nesa zona creo que é por onde entra o jabalí, pola esquerda. Pola esquerda. E nada. Outro día conto cando fun a inseminar con... Por favor. Vale, outro día conto... Por favor, espero que inseminar como cando vamos salir por aí de carallada e vemos un contenedor de botellas de vidrio. Sí, no, pero conto vos unha anécdota que lle pasou de inseminar que... Teño que consultarlo, se o podo contar ou non. En Noia. Pois eu creo que non é o sitio perfecto para contar eso. Sí, teño que consultarlo isto antes, en plan con documentación, para que tampouco non contar eu aquí unha fantochada, Eu aquí todo contar realidades, Bueno, pois bueno, vamos, entonces, que queríades saber de... Bueno, todo isto, con todo isto do deportivo, non? Como diría Nacho Vidal, que nos abriras un pouco os ollos digamos, de quen é Tebas realmente, non? De quen ven sendo, non? Sí, Tebas, non? É o pájaro ese. Claro, algo tan clásico, non? Da mitoloxía clásica, Tebas e tal, Edipo. Pois, bueno, se tes así algo que poder ilustrarnos un pouco máis, porque, todo ven de algún sitio, non? Sí, pois... Joder, pois é que Tebas é un... a verdade que está aí de sempre, porque nós temos agora como algo así como moi actual, non? Tebas, o presidente da Liga, pero é que Tebas, hostia, leva aí desde o século... desde fai un montón de tempo, tío, no, pero xa na época de bronce había Tebas, o sea, había na época de bronce, e nada, pois, de que conocemos nas Tebas? Pois venos de Homero e todo, a ver, Homero escribiu cousiñas, pero eles xa estaban aí, estaban aí porque é unha das cidades das polis gregas, había un lote delas, había, eso non sei se a xente está moi ao tanto de todas as polis que había na Grecia clásica. Había un montón. A local, a polilocal, estaba Atenas, estaba Tebas, estaba Esparta, esas conoceré delas, non? Estaba un montón delas, e estos eran os que eran inimigos, porque depois Tebas se levaba ben con uns e con outros, e bueno... Con Rubiales non. Con Rubiales non se levaba ben, e nada, e aí estaban, eles como lles pilla así costa pouca teñen, pero teñen algo, e é como Carballo, que non ten costa, pero colleron así un pouquinho, o que ten é precioso, o cacho de costa que ten é moi bonito. E como explotan, E Tebas pasa igual, teñen ali todo aquelo e colleron e meteronse así contra o mar, van os surfistas todos ali a Tebas ali e teñen o Tebas Interplay. O Tebas Interplay e depois se teñen el Tebas e tú la llevas, que é un festival pois de, bueno, e non sei que queredes que vos conte, pois, joder, dali era Edipo Rei, e Edipo pois estaba completamente pirrao pola nai, sabes, estaba completamente loco pola nai e dixo, tú e yo forever and ever. E entonces, bueno, eu creo que hasta chegou a matar o pai, non? Ou así... Correcto. Matou o pai e dixo, isto que parece un accidente, entonces meteu-no así, dixo un día, vai... Como o jabalí. Como o jabalí, ti entra por aquí. Ti entra pola esquerda. Entra pola esquerda e ras. E nada. E isto, pois, todo estas movidas, porque dixo un día un esfinge, o tipo fumaba porros, o sea, Edipo fumaba porros, viu un día unha esfinge, dixolle, ti para arreglar todo isto, ti mata o teu pai, me cago en tal, e entonces fixo así. E Tebas, entonces aí xa empezaron os tempos funestos de Tebas, non? Porque Tebas con isto non o dou gestionado, empezaron co rollo defensivo mal,
porque tiñan unha muralla, pero veo ali un tipo e dixo, hai que facerlle 7 portas, porque Tebas é moi conocido polas 7 portas de Tebas. E bueno, pois un desastre, tío, e nada. E chegarían a ir hasta Troya, a mellor, a pelear, entendo eu que sí, porque aí meteuse todo Dios a pelear, pero a mellor hasta alguén iría. Creo que foi... E depois, sobre todo, Tebas, que isto para Galicia é o que nos pode interesar, Tebas, sobre todo na siglo IV, siglo V antes de Cristo, no momento helenístico máis potente, non? Aí foi moito galego, sobre todo da zona de Ourense, e houve xente de caravana de bergantiños que emigrou alá. Moitísima, moitísima, e, bueno, introduciron o que é o yogur griego, introduciron todas esta xentiña, porque aquí, pois, como había moita cultura con vacas e tal, a ver, alá en Grecia non tiña nin puta idea de como gestionar isto, aquí xa había cota láctea, e dixeron, van facer yogur, e fixeron eso, e o queixo feta. O queixo feta é tamén originario din que de Tebas, pero non, é totalmente galego, e nada, e aí estiveron. Demóstenes tamén andivo por ali. Tamén andivo moito por Menandro. É que por onde non andaba Demóstenes, que era... Demóstenes, tío... Demóstenes, era... Madre mía. Era un puto fiera, un fuera de serie. Non perdía detalle. No, sí, e eso, e toda esta xente. Tivo moita importancia, moita importancia Tebas, que había vida, había vidilla, tío, sobre todo os jueves pola noite abrían o que son todos os sitios así importantes. Hostia, Arquímedes e toda esta xente gustaballe moito. Había este outro filósofo, a Papahostias, que foi tamén un que Arquímedes e a Papahostias, pois foi... E aí sacaron todas as cousas importantes de hoxe en día, o de tirarse nunha bañera e que saia por fora, pois inventaron eles, tío. Pero sin querer, ademais, o sea, estaban cheos. Creo que celebraron cando ganaron as primeiras Olimpiadas de un tebano conseguiu 7 medallas, entonces a Papahostias e Arquímedes colleron... Estaban nun bar, no bar Ufakis. No bar Ufakis. No bar Ufakis, E ali foron e dixeron, hostia, estou tan contento de que ganáramos nas Olimpiadas un tebano, tío, que mira que desde Demóstenes non somos nada, e toda esta lacra que nos quedou polo maldito Edipo, e estaban contentísimos, e ali se bañaron nunha fonte que tiñan a ras, metéronse e dixeron, hostia, e xa está, principio de Arquímedes. E que pensarían, porque claro, decir, o da bañera está moi ben, que pensarían agora desta moda que hai en Galicia de quitar as bañeras das casas? Hombre, pois non creo que non estaría moi contento Arquímedes. Pero estaría moi contento Arquímedes, moi contento, por iso hai unha gran teoría de que Arquímedes probablemente sexa galego. Arquímedes crese que el, canso das bañeras, empezonas a sacar el nun periplo que fixo por aquí por Galicia, empezonas a sacar el para darlle de comer e de beber as vacas, non? E hasta ese momento pasaban sede, ¿no? Porque daban tanta leite e tanto eso que dicían, hostia, pero por que teñen tanto? E entonces, foi Arquímedes o que inventou todo isto. E fixeron un montón de cousas en Tebas. E de Parménides, que pensades de Parménides? Parménides é o gran maltratado da historiografía, do helenismo e do que vai sendo despois a filosofía máis pragmático-socrática, non? Que era Parménides, joder. Rumorease que a nai xa lle zoscaba. De Monforte, a nai de Monforte. De Monforte. De Monforte, sí. De Monforte, claro, entendes. Entonces, Parménides, de feito, el encantaba o seu nome Parménides e a nai chamaballe Moncho. Onde vas, Moncho? Onde vas? Bumba, hostia, que digo. Bueno, pois eso, xa desde pequeno ele foi un neno así, claro, prodixio, non? Pero maltratado sempre, mal
injustamente valorado, bueno, eu que sei. Eu penso que para a semana que ven podíamos falar algo de Parménides. De Parménides. E entonces, bueno, tampouco non quero isto, non? Pero entonces todo Tebas empezou así, pero o Tebas de hoxe en día ven de toda a tradición esta, porque en Tebas foi en donde se inventou, donde se creou, donde naceu a Liga do Peloponeso. Pensei que iba a decir o bar. No, Bar Ufakis. Pero a Liga do Peloponeso naceu en Tebas e iso foise pasando de pais a fillos, foronlle, depois xa os netos xa inventaron a Bundesliga, a Liga a Liga BBVA do Calcio, que esa foi aí cunha subvención de Europa pola leite. Eso foi Negreira aquí en Feiraco. Oye, falando de... A Liga do Calcio e entonces Tebas colleu por parte de pai porque tocoulle a daqui, a Liga de España. E fai o que lle saldo os huevos. É verdad, fai o que lle saldo os huevos porque a empresa é del, que iso a que a xente non se dá conta, que a Liga é unha empresa privada e non sei por que a xente se cabrea tanto, porque se non é empresa privada, o jefe di que se fai isto, pois fai isto e punto. E se hai que xogar unha hora, xogase unha hora. E se el quere que se xogue un partido, inda que se poña en risco a población dunha cidade que lle importa unha puta mierda, pois faise, non pasa nada, joder. Non lle exijas dimisión, porque che vai a decir, perdona, tú quién eres? ¿Cuántas acciones tienes tú? Claro, é así. É así. E é o que se hai que dar conta que iso é unha empresa privada e nós vamos como borregos a darlle cartos a él. Pois a mellor non hai que darlle tantos cartos e a tomar polo cu. Non nos queda outra tampouco, porque agora en segunda vez non lle damos ningún carto. Non sei, en segunda vez de que dependerá? Xa dependerá solamente da federación. Da federación, non sei. Eu hasta aí xa non leo tanto marca. Pero bueno. Oye, un saludo para Tania Fuejo, que nos está vendo. Hombre, Tania. Tania, vente a Noia para semana que ven. Vente a Noia para semana. Vente a Noia para semana, que vai ser un programón, Sí. Uf. E eso. E pouco máis teño eu que falar de Tebas. Había oplitas, había oplitas e depois construían moito con jónico dórico e corintio. Era o que máis lle gustaba desos tres. Fora o que máis Tebas. E hasta aquí os meus apuntes culturales. Pois estupendo. Pois queda aí, xa que se Noia nos dá por falar de Parménides, pois poderemos... O que querades. E agora mesmo teño un museo arqueológico en Tebas. Quedolles de antes. Entonces xa dixeron, hostia, temos todo isto, vamos a facer un museo arqueológico. E teñen ali un montón de figuras e pezas de pedras e cousas así. Pois moi ben, pois eu penso que pouco máis hai que... Yo sei que eu estou bebendo agua, é que, joder, fun aí, me cago en tal, papei ali un galipizza. Hostia, comí aí... Fun o galipizza. Un galipizza e... Son rápidos, son moi rápidos. E non comín pizza, comín alitas rancheras e así. E así. Pero entonces que nos está Tania por aí? Pois hai unha na costaba, non sei se ahora si está. Pues vou poñer unha canción dela, joder. Xa que non está ben. Mira, antes de nada, 40 segundos do que vos prometín antes do alcalde de Negreira, vale? Xa solo para, porque é unha jollita destas auténticas, e despois xa intentamos conectar con Tania e xa invitamos para a semana que ven. Aí va. A ver. Don Manuel, en un gobierno é distinto, porque Don Manuel tiene un Estado en la cabeza, está comprobado, lo saben todos los políticos, que Don Manuel tiene un Estado en la cabeza y él, moviendo un dedo, maneja un Estado. Por eso les digo, cuidémoslo, porque el día que Don Manuel falte, unos iremos para el infierno y otros para el purgatorio. Atención. Sí. Buah. Qué maravilla. El purgatorio. Este é o alcalde de Negreira, non? Era. Foi, sí, Blanco, sí, foi hai tempo. Sí. Foi hai tempo, sí. Bueno. Pues nada.
avisar a todo o mundo. Había por aquí un aviso que a xente pode reservar a mesa para a novia, pode en a conserjería do Liceo ou chamando ao 981-820535. 981-820535. É un fijo, non? Isto que non chamen agora como... que non chamen así como fai ahora a xente que a mellor colle e chama ás 12 da noite, porque como é un móvil, non, isto é un fijo, tens que chamar en horario de oficina. Correcto. Vale. E se reservades, ide, que logo non pase como na Quintana, que a xente reservou as entradas para ver os concertos e logo non foi. E que concertos houve na Quintana, tú? Pois non sei, pero salía hoxe no xornal que está vendo algo. De 700 plazas, de algún concerto había 200 valeiras. Sí. Pero como é posible eso? Claro, reservan e depois non van. E logo non van porque é gratis. Claro, é que eso pero sempre pasou. Cando son gratis e é con invitación, pois sempre falta xente. Vou coller 20, se vou, se non dá igual, eso é, claro, a banda da Loba, din por aquí, Carlos Iván, sí, houve varios, se vai a ver porque están en plenas festas do Apóstolo, pero sí, estuvo Osbi onte por aquí, Osvaldo, o sea, por aquí non, por Santiago. Sí, eso que foi, carallo. Bueno, alegando, sí. Pero bueno, está agardando forzas hoxe, para a semana que ven vémolo en Noia, bueno, eso, Tania, se andas por aí, xa che queda lanzado o recado, vente por aí por Noia, armamos unha festiña ali no Liceo, e nada, todos os que queirades vir ali, venga, se non, pois vémonos polo Facebook, vale? Moi ben. Ás 10, ollo, ás 10 da noite, xoves 10. Exactamente, xoves 10, é dicir, pois xoves que ven, e ali estaremos. Que pasa martes 14 de julio? Bueno, pois non sei se tedes algo máis comentar, ou se que disculpade cos erros técnicos que tivemos, chico, fai moita calor e os ordenadores, pois... Sufren, tío. Hai que meterlle unha ventilación refrigerada destas con nitrógeno líquido e... Botan fume, me cago en tan que non dan pa máis. Entre a cuarentena e o calor, tan os ordenatas deste país están... Bueno, e lo que se nos viene encima, porque, bueno, o curso que ven promete que se tes ordenador na casa xa... Olvídate del, non? A ver que pasa. Porque, claro, aí as nenas terán que facer todo polo internet. Pois todo, pero bastante, sí. Xa empezaron a preguntar, tendes ordenador na casa? E nós puxamos que sí, burros fomos. E non. Igual vos regalaba un Feijóo. Claro. Bueno, amigos, volvémonos en Noia o xoves que ven. Chantalle unha musiquiña para acabar e iso, vémonos os xoves, vale? Xoves 30, non sei por que salió por aí o 14. Pero non, xoves 30. Aí está, xoves 30, 22 horas, Liceo Noia, vale? All right. Pois veña, un saúdo agarimoso. Gracias a todos, Fran, Gustavo, Antonio, Carlos Alberto, gracias por todo. Fran de Lobeira e todas as mozas tamén que estuveron por aí, Sí, señor, espera que vou buscar por aquí quen estaba... Lorena Bello, Juan Logareda, Geni Pampín, Aspi Luisón, Kiko Martínez, todos. Un saúdo. Hai música ou non hai música? Ten que ver. Súbelle aí a música, Marcos. Súbelle a música ou escoitala ti só? Pensei que estabas escoitando esa música. Eu aquí disfrutando, joder. Pois espera, vou poñer outra canción entonces para despedirme. Se esta xa non xa vai pola mitad. Non sonou ninguna. Hostia, pois entonces claro, eso é cando lanzamos un vídeo, desconéctaseme, entonces espera, vou poñer unha canción. Cal poño? Vou poñer... Espera, vou non ir poñendo aquí... esta mesmo, venga. Hai un tal Antonio Blanco García que polo tono parece que Moncho, me parece que Moncho, porque
Pone capullos, vos quiero, payaso. Home, no, será un... Fiesta no, payaso, fiesta. Ahora escoitades, non a música. Agora sí. Oh yeah. Oh yes. Carry on, Disney. No sé. Pues nada, vémonos para a semana que ven en Noia, Ás 10 da noite, unha horiña antes, hasta a semana que ven. Non quere dicir que acabemos antes. Tampouco, no. Non creo. No, con sorpresas, con novas seccións. Sección de Uxía. Oye, eu solo por eso non sabemos de que vai a ir esa sección e eu vou preparar unha sección e todos. Así que nada, vémonos. Non se descarta que aparezan Petenuso e Cardoso. Non se descarta. Ou que fagamos nós unha demostración de como se pianta un... Como se pianta un espumoso. Falaremos de Parménides. Sí, señor. Hombre. Parménides Club de Fútbol. E incluso prometemos que vai vir Osvaldo, digo. Sí. E a mellor hasta facemos unha conexión vía Skype co meu sogro para que nos conte unha aventura Como está o jabalí? Como está o jabalí? Como quedou eso? Pues nada, vémonos para a semana que ven. Chao, chao. Chao, chicos. Bye, bye. Chao, chao, bambino.